No verán de 1976, hai agora 50 anos, estreábase Emilia Parada e Fonda, unha película protagonizada por Ana Belén, con música de Luis Eduardo Aute e guión de Carmen Martín Gaite. Tres nomes que xa me daban motivos máis que abondo para querer convertila nun referente persoal, a máis de conformar unha excusa perfecta para volver falar da escritora do cuarto de atrás. Hai unhas semanas foi precisamente esa razón a que levou o amigo investigador David González Couso a convidarme a participar con un artigo na homenaxe que a Biblioteca Pública de Ourense nos lle adica a neta dos Gaite. Aceptar aquel convite obrigoume a regresar a Bergai e a asomarme novamente a Xanela que Carmiña soubo converter en punto de embarque para fugarse sen abandonar completamente a casa. Unha fiestra desde a que se albiscan os cumios do Trimonte e desde a que comecei a preguntarme que era o que segue facendo dela unha autora tan viva. E é que hoxe, 23 de xullo, fai 26 anos do seu pasamento, pero Carmen Martín Gaite é unha desas persoas ás que a morte leva únicamente o corpo, permitindo que a súa voz continúe entre nós. No artigo non pretendín facer unha biografía nin unha análise literaria, quen soubera escribir para facer algunha delas, apenas quixen falar de memoria, dos lugares que nos construen, da idea de Europa de George Steiner, da curiosidade da flanés que percorre o mundo ou dos veráns en San Lourenzo de Piñor, porque tal vez o mellor xeito de achegármonos a unha escritora sexa comezar pola música que acompañou, polas conversas que a fixeron medrar ou polos lugares que nunca deixou de habitar. E só despois, xa coas claves que van axudarnos a descifrar o seu universo, abrir os seus libros e deixarnos sorber por esa corrente de ar temperado que inevitablemente ha de nos levar camiño da liberdade. Se vos apetece, deixo vos o artigo completo no blog e xa sabedes, non esquezades suscribirvos.